A ver, a etnomusicoloxía é unha disciplina das ciencias sociais que se encarga de estudar todo o que ten que ver coas músicas de tradición oral. É dicir, as músicas que se transmiten de boca a orella e que forma parte da vida das sociedades tradicionais. Está ben saber que houbo dúas grandes escolas etnomusicolóxicas. Digamos que a disciplina xurdiu no século XIX, nun contexto europeo do mundo do imperialismo, no, do cambio de século, no que, bueno, pois houbo persoas interesadas en coñecer as músicas do outro, é dicir, as tradicións musicais daqueles territorios os que Europa chegaba para colonizar ou como parte do seu imperio. Isto é a escola de Berlín, a escola alemana. Fundamentalmente o que facían era analizar esas melodías, esas músicas, pero afastadas do seu contexto original. É dicir, o que lles interesaba era simplemente o feito musical, aquelas melodías, para despois estudalas, darlles unha nova vida en composicións un pouco pues, de corte nacionalista. Por exemplo, pues, Béla Bartók, ¿no? É un destes etnomusicólogos compositores clave neste momento. Pero despois, un poquinho máis avanzado o tempo, en Estados Unidos, xurdiu outra variante de etnomusicoloxía que teña que ver moito máis coa antropoloxía. E empezaron a facer estudos nos que intentaban explicar que significado cultural tiñan esas músicas. É dicir, non só estudar as melodías, sino estudar para que se cantaban esas melodías, que importancia tiñan dentro desas sociedades. Entón, digamos que os estudos de Schubert teñen moito máis que ver con esta liña alemana, porque aparte dela por formación centroeuropea e aparte dela fai un estudo sistemático sobre as melodías. É dicir, o contexto cultural no que esas melodías se recreaban, pois supoño que lle interesara, pero non forma parte tan directa do seu traballo.